Ímolas collendo, cando escorran un pouco, poñémolas xa por riba das nosas fabas, deste xeito, de acordo? Sabedes que prácticamente son a mesma cantidade de fabas que de ameixas. Que crees que facemos cando acidelamos? Engadimos zumo de limón ou vinagre á auga de cocción. Engadimos zume de limón ou vinagre á auga de cocción. Engadimos zume de limón ou vinagre á auga de cocción. Comezamos con 6 amorodos grandes, un ramallete de perexil do que tentamos aproveitar simplemente a folla e, como líquido, engadimos neste caso 3 decilitros de zume de laranxa. Non podemos ter máis tempo porque se nos acabará queimando, pero por dentro ainda está completamente cru. Entón, que facemos? Convertelo nun solombo en masa de follado. Moi boas, amigos. Hoxe, dende a cociña, achegámonos ao norte de Lugo, a comarca da Mariña Central, unha terra marcada pola súa dualidade entre terra e mar. Os portos de Foz e Burela abren esta fermosísima comarca cara ao Cantábrico e as súas zonas de interior están ateigadas de produtos de altísima calidade. Un deles, un claro exemplo, é a fava de Lourenzá, posiblemente unha das mellores favas de todo o norte peninsular. Por eso, hoxe en Ata Cociña, o que imos a facer é unhas favas de Lourenzá con ameixas. Xa veredes que un potaxe moi sinxelo, simplemente pois que vai a necesitar pois un tempo de cocción, sobre todo o tema da fava, bastante prolongado. Se vos fixades, o primeiro que temos que ver é o tipo de fava que utilizamos. Fixadevos, a fava de Lourenzá é unha fava que é completamente lisa, moi fina, caracterízase sobre todo por ter unha pel que prácticamente non se aprecia, que é onde se ve a calidade perfecta da leguminosa. Vedes que esta xa está hidratada, ten 12 horas de hidratación, pero ainda así pois ten un tamaño moito máis grande do que estamos acostumados falando de favas. Xa vos digo, 12 horas de remollo son imperativas para preparar calquera elaboración que leve estas favas. Entón, se me deixades, vamos collendo xa os cacharriños que necesitamos para facer a preparación. Por unha banda, imos a poñer un pouco de auga para cocer as favas. As favas, como a maioría das leguminosas, arráncanse sempre dende auga fría para que non recrúen, de acordo? Os únicos que non se fan deste xeito son os garabanzos, que se poñen directamente sobre auga fervendo, pero as favas nunca, sempre en auga fría. De feito, teñen que ter, para que manteñan esta forma e para que non se desfagan, teñen que manter unha cocción moi lenta. De feito, moitas veces o que se fai cando está a ferver e non somos capaces de conseguir que o lume vaya aínda máis lento, o que se fai é ter pois unha xerriña de auga fría ao carón e ir asustando, que precisamente é como se chama, as favas para romper esa cocción e que volvan a arrancar desde unha cocción moito máis lenta. Entón, xa nin de principio llevamos a poñer o lume a tope, máis ou menos vamos a traballar co lume a media potencia, de acordo? E a nada que empecemos a ver que queren levantar a ferver, deixar un fervor o máis fino posible, de acordo? Simplemente o que llevamos a botar é unha area de sal. Non llevamos a engadir nin loureiro, nin ninguna outra especia, porque xa veredes que simplemente o sabor que ten esta fava é increíble. E ainda por riba, se lle propiciamos, digamos, un compañeiro tan rico, tan saboroso como estas ameixas, o éxito está asegurado. Ben, neste caso, vos sabedes que cando moitas veces que facemos ameixas, pois a min gústame abrilas á parte polo tema de se van a levar algo de area, etcétera, etcétera. Pero neste prato é moi importante que a ameixa abra directamente dentro da potaxe. Entón, como facemos para asegurarnos de que esta ameixa non vai a levar nada de area? Pois, sabedes que estamos acostumados a escoitar o típico, non? Introducilos media hora, unha hora en auga con sal. Bueno, eu cambio un pouquiño esa maneira e facémolo do seguinte xeito. Primeiro, deixámolas pois máis ou menos 15-20 minutiños en auga, pero en auga doce. Así, tal cal sae da billa, de acordo? Entón, dentro dese ratiño, sabedes que, por suposto, a ameixa está viva, entón, cando pasan esos 15-20 minutos, nós, cando lle rociamos o sal, pasado este tempo, que vai a pasar? Que as ameixas detectan que están en un medio salgado e empezan a drenar. Deste xeito, van collendo auga e esa pouca area que podan chegar a ter xa a soltarán para baixo. E despois, cando quitemos as ameixas do bol, sempre quitalas ca man e nunca escorrelas, pois senón a pouca area que poderon botar hacia fora, estaríamola pois engadindo de novo. Veña, pois vamos a seguir coa elaboración. Estes potaxes, pois, moitas veces adóitaselle engadir pataca. Pois hai quen lle bota pataca e quen non lle bota, e incluso quen lle bota arroz, cabaza ou outras hortalizas que dan, digamos, gordura ou groso a salsa ou esa especie de consistencia que nos gusta a nós deste tipo de potaxes. Entón, o que facemos é cortar a pataca en pequenos dados.
vamos a tentar cuadrar a pataca completamente, quitámoslle esta parte e intentamos facer un cadrado perfecto para que deste xeito nos saia pois as pataquiñas todas iguales. Vedes que estas partes que estou a cortar non as desbotamos, simplemente as deixamos para outra elaboración, para un puré, para un puré duquesa que vai a ir ao forno, para un puré de pataca estándar, o que sexa, de acordo? Entón simplemente agora cortamos laminiñas finas, o máis homoxéneas posibles, e simplemente deste xeito vamos facendo os dadiños de pataca, de acordo? Vedes que moi sinxelo, ímolos deixar así e os vamos colocando. Nos, lóxicamente, todo o prato non o vamos a rematar nesta pota. O que vamos a facer é poñer unha tarteira moito máis ampla na que empezaremos a refogar as patacas. Unha vez que teñamos a fava cociñada, que incluso podedes cociñala do día anterior e guardar este caldo. E sobre este caldo é cando arrancaremos a potaxe. Xa veredes que simplemente hai que esperar ese pouquiño tempo que tardan as favas, pero o prato é hiper sinxelo. Deixamos aí un pouquiño, cortamos e listo. Pois nada, eu quedo aquí cortando estas patacas e botándolle un ollo ás favas para que non fervan a cachón e aproveitamos para salir á rúa e preguntar que estamos facendo cando acidelamos. Canto sabes de cociña? Que crees que facemos cando acidelamos? Traballamos co cincel as esculturas. Engadimos zumo de limón ou vinagre á agua da cocción. Engadimos zume de limón ou vinagre á auga de cocción. Pois eu diría que remendamos os calcentís ou as medias rotas. Comenzamos agora co rustrido. Vedes que o que estou é a filetear 3 dentes de allo e xa vedes que temos a tarteira aí con unha gotiña de aceite de oliva. Esa precisamente vai ser a tarteira na que rematemos o prato, de acordo? Por eso empezamos este rustrido co allo, un pouquiño de cebola, despois engadiremos a pataca e xa veredes que un pouco máis adiante pois xa o típico rustrido. De feito, volvemos da rúa para preguntarvos que significa acidelar. Eu coido que moitos de vós xa sabedes o que é un verbo, xa vos digo. Que facemos cando acidelamos? Non vos preocupedes porque un poquinho máis tarde voltaremos á rúa e ao final do programa, como sempre, a solución. Pero eu xa vos vou adiantando que, inda que non vos sone o palabro, moi posiblemente o que significa todos o tedes feito algunha vez na casa. Ben, damos xa un pouquiño de lume que vai refogando e mentras vai tomando ese un pouco de temperatura, aproveito para ir picando a cebola. Vedes que vou deixar outra media cebola que xunto con esta cenoria e esta cabaciña vai a ser pois unha especie de guarnición crocante que llevamos a facer a esta preparación de hoxe, de acordo? Entón, esta que sí que vai ir para o rustrido vai ir cortada nunha paisana fina. Dadevos conta que esta salsa non a imos pasar nin nada, é simplemente pois o acompañamento de hortalizas e verduras que vai a levar as nosas favas con ameixas. Entón temos que tentar facer un corte o máis miúdo posible para que prácticamente se desfaga durante a cocción, de acordo? E con isto xa de seguido nos imos cara aquí. Eso é, perfecto. Ben, aí o temos. Ahora que xa temos o allo e a cebola, xa lle podemos dar un pouco máis de lume e xa o empezamos a traballar. Este refogadinho tamén lle imos engadir, a parte de todo, unha folliña de loureiro, de acordo? Porque xa vai ir liberando un pouco o preve. Falando un pouco da Mariña Central, como estábamos a falar, pois un dos portos importantes que ten é Burela, como decíamos na presentación, non? De feito, é un porto que é pioneiro na pesca do Bonito do Norte. E, pois, xa dende o ano 83 se leva facendo a festa do Bonito de Burela. De feito, nela, pois, podedes degustar este exquisito peixe azul de moitísimas maneiras, sobre todo das 3 básicas, que serían asado, cocido ou en empanada, de acordo? Non dubidedes en visitar Burela, sobre todo nestas datas, porque a verdade é que, polo menos a min, é un peixe que me encanta. De feito, pois, realmente non ten zona só pois na comarca, senón prácticamente pois a nivel nacional, non? Vamos refogando aí un pouquiño, que sí que vou a facer é baixarlle un pouco, en este caso sí que unha areña de sal, para que vaya refogando, xa sabedes, sin que tome nada de cor. E aí témolo perfecto. Ben, por outra banda, temos os ingredientes para o rustrido típico. Se vos fixades, temos aquí os 2 tipos de pemento, doce e picante, para darlle ese punto, ese contraste. E por outra banda, tamén temos un pouquiño de febras de azafrán. Que febras de azafrán, agora en cando refogue un pouquiño esta cebola, xa llas imos engadir, de acordo? Vamos a ter por aquí a man, para non esquecernos. E xa tamén podemos engadir a pataca. Dadevos conta que despois, pois, isto ainda vai rematar de cocer con un pouquiño de caldo de peixe, e, lóxicamente,
as ameixas ao final de todo, para que abran pero queden con esa textura e non quede esa ameixa gomosa que queda cando se pasa, que sí que ten moi bo sabor, pero desfacémoslle completamente a textura. Por eso temos que agardar sempre ao final de todo, de acordo? Veña, pois patacas para dentro, xa vedes estos dadiños, xa vedes que para a cantidad de fabas aproximadamente pois uns 200-250 gramos, non queremos meter un exceso de pataca, vale? Porque a pataca non é protagonista, é simplemente para que lle aporte esa melosidade da que tantas veces temos falado. Unhas febriñas de azafrán, aí está, e temos prácticamente listo. Entón, para gañar un poquinho de tempo, o que faremos agora é ir xa cortando un pouquiño esas hortalizas que xa vos adiantaba que iba a ser ese contrapunto crocante que llevamos a preparar o noso prato de hoxe. Entón, subimos ben a temperatura, unha vez que este ben quente, engadimos o caldo e por a miña banda xa imos picando estas hortalizas. O que si vou facer agora xa, como vos comentaba antes, é, agora que vexo as ameixas, engadir ese pouquiño de sal, vale? Esa presiña de sal para que a ameixa detecte ese medio salgado e deste xeito comeza a drenar e perda a pouca area que poda chegar a ter. Ben, isto estamos xa refogando, xa sabedes que unha vez engadamos a pataca non podemos facer un refogado demasiado longo, de acordo, porque xa sabedes que tende a pegarse bastante, entón no momento que xa está refogadiño xa o azafrán empeza a soltar pois todos esos aromas, imos regando cun pouco de caldo. Non nos imos pasar demasiado no caldo que imos engadir por unha sinxela razón, porque por unha banda sabemos que a ameixa xa libera parte da auga e que vai a ser pois unha das sustancias que lle vai dar un sabor moi característico a esta potaxe de hoxe, e por outra banda tamén aproveitaremos parte da auga da cocción das propias fabas, de acordo? Entón, se agora metemos moita auga, vai nos quedar unha potaxe moi augarelada. Seguimos por aquí, vamos a coller por unha banda un platiño para colocar a ferramenta que non este por aí apoiada nas potas, e por outra banda un prato no que imos colocar xa todos estos bastonciños de hortalizas. Xa vedes, primeiro facemos unha base para traballar con seguridade, e despois o que facemos é pequenas tiras. Neste caso, estos sobrantes pois quedarían para calquer arranque de calquera guiso, fondo, etcétera, etcétera, ou puré, e o que facemos cos demais é cortar tiras finas. Se vemos que son un pouco longas, como neste caso, o que farei é cortalas a metade, de acordo? Aí está, por un lado a cenoria, cortámoslo aí a metade, e temos pois estes bastonciños que despois o que facemos é enfariñalos e fritilos, de acordo? Estos quedan por aquí, imos agora coa cabaciña, aproximadamente o mesmo tamaño que fixemos coa cenoria. Vedes que estas pataquiñas xa van a cocer, xa podemos baixarlle un pouco. Aí, perfecto. E seguimos coa cabaciña, de acordo? Uns bastonciños, deixámoslos aquí preparados para despois fritilos cun pouquiño de fariña, pero antes facemos unha parada técnica e, como todos os días xa ven sendo habitual, preparamos un trago sempre sen alcohol. Imos o mesturado non axitado. O trago que estamos a preparar hoxe chamase Sparkle. Comezamos con 6 amorodos grandes, un ramallete de perexil do que tentamos aproveitar simplemente a folla, e, como líquido, engadimos neste caso 3 decilitros de zume de laranxa. Como toque doce, neste caso, 3 culleradas aproximadamente de azúcar blanco, e poñemos a triturar. Sabedes que ten que quedar ben suavillo, sobre todo o tema do perexil, que posiblemente non estemos moi acostumados a utilizar perexil nos tragos ou nas bebidas frías, pero realmente nunha pequena proporción aportan un frescor na boca que incluso pode chegar a recordar a ervas como cecimbre, a menta ou a alfabaca, de acordo? Deixamos que triture ben, sobre todo o amorodo, que quede a súa polpa ben finiña, e como vos digo sempre, se non vos gustan estas texturas, coamos e asunto arreglado, de acordo? Veña, parámolo e a servir. Xedevos que cremosidade, aí, témolo perfecto, ponemos a súa cana e hacia a zona de presentación. Aí tedes o mesturado de hoxe. Sparkle. Facemos agora esta frituriña da que vos falaba ao principio das hortalizas. Xa vedes, a cenoria cortada en bastóns, enfariñámola un pouco, pero quitámoslle enseguida todo o exceso e fritímola en aceite limpo, de acordo?
saberedes que vai a quedar ese toque crocante que, pois, a min gústame facerlle ese tipo de cariños a estes pratos enxebres, como é o caso das fabas, porque, pois, é un prato tan meloso, con esa textura tan increíblemente melosa que ten a faba, e máis a textura tamén da ameixa, pois, ese toque crocante é moi de agradecer, de acordo? Utilizámoslo como acompañamento. Collemos ahora un prato, no que poñemos un papel secante, xa sabedes todas as frituras que facemos, escorrémolas cara a papel secante para intentar quitar en maior medida a cantidade de graxa, de aceite. Pero xa sabedes, como sempre os digo, se o aceite está a temperatura está ben fritido, non colle tanta graxa como se pode chegar a pensar. Imos deixar así, deste xeito, con este puntiño crocante, pero incluso, pois que o crocante, aparte de darlle este levísimo rebozado, que siga sendo, pois, o crocante natural da hortaliza, non? Este un pouco, a textura vai vos recordar na boca, pois, a textura dunha tempura, non? Aínda que vedes que non é tan aireada, e o que o propio rebozado non é tan crocante, si que o punto de cocción da hortaliza, neste caso, vai a ser prácticamente idéntico. Imos agora coa cabaciña e traballamos do mesmo xeito. Primeiro enfariñamos, xuntámola toda na mao e ímola movendo un pouco para que vaya perdendo ese exceso de fariña, de acordo? Deste xeito. Chegamos aí, témola xa separadiña, tentamos que vayan caendo no aceite separados, así, perfecto. Movemos un pouquiño. As fabas xa as teño siguen aí ao mínimo, simplemente fumegando e xa están completamente cocidas, de acordo? Entón, da que se nos coce un pouquiño máis a cabaciña, pois o que facemos é xa sacar un par de culleradas de fabas e introducímolas nesta tarteira na que, como vedes, a pataca xa racha, é dicir, xa está completamente cociñada, ou polo menos quedaránlle como moito 3-4 minutiños, que é precisamente o que tardan as ameixas en abrirse, de acordo? Pois ben, integramos as fabas, vedes que as trato con moito mimo, porque xa que as estuvemos cocendo neste tempo tan despaciño, non queremos, pois, estragalas agora, entón hai que movelas con delicadeza para que non se vayan desfagando. Poñemos aí un pouquiño, perfecto, aí está. Veña, deixamos isto por aquí e vamos xa polo último, que é a cebola. A cebola cortada en estas plumiñas, así ben finiña, tentai que o corte sexa o máis coherente posible. Entón o que facemos é o mesmo proceso, enfariñar un pouco e soltar. Esta vai vos recordar tamén moito, pois, o típico encebolado que se fai, pois, cando facemos, por exemplo, o fígado de tenreira, non? Que facemos este enceboladiño e poñámoslo por riba o fígado, que é, pois, un acompañamento dos clásicos, non? Veña, pois isto xa prácticamente o temos. As fabas xa lle podemos apagar. A estas de aquí, onde xa temos o potaxe rematado, subimoslle un pouquiño o lume e é o momento de engadir as ameixas. Entón, quitamos a cebola do lume. Xa vedes que estou deixando as hortalizas bastante crúas, con ese puntiño cru, e xa veredes, pois, por exemplo, a cebola maín deste xeito encántame, porque como que se potencia ese azucre natural que ten, non? Ese doce natural que ten a cebola do país. Sacamos para aí, perfecto. Isto xa o quitamos, isto tamén o quitamos, isto afastámolo, pasamos un paniño e seguimos a cociñar. Isto xa podemos baixar un pouquiño, aí, e esta apagala tamén. Sempre que andamos con fariña temos que ter conta de limpar ben, e aí o temos, perfecto, xa está para outra. Engadimos agora as ameixas. Este aceite incluso podémoslo retirar, vou apoiar na táboa para non estragar o mesao, aí, perfecto. E engadimos agora as ameixas. Comentábamos ao principio, se nós levamos todo este traballo para quitar a posible cantidade de terra que poda ter, se nos as volcamos contra outro bol ou para un coador, vai volver a area en riba. Entón o que facemos é, sin movelas demasiado, ímolas collendo, cando escorran un pouco, poñémolas xa por riba das nosas fabas. Diste xeito, de acordo? Xa vedes que prácticamente son a mesma cantidade de fabas que de ameixas. E fixadevos na auga, que ainda que non teña, pois, moitísima terra, si que suspendida, pois ten parte de impurezas, de acordo? Todo isto quitámoslo con este proceso que vos comentaba eu, de primeiro auga doce, despois auga salgada, de acordo? Veña, pois queda por aquí, movémolo mínimamente, vale? Que as fabas vayan collendo un poquinho por riba, é moi importante para que a ameixa abra, tapámolo, vale? Tapamos, esperamos 5 minutiños e éxito asegurado. Imos a ver se somos capaces de buscarse tamén arranxo a lea que nos teñen preparada hoxe na cociña. Imos o todo ten arranxo.
Hai pratos como a tortilla francesa que os podemos facer en 3 minutos, pero outros, un pouco máis traballosos, necesitan das 3 T's, que serían tradición, talento e, sobre todo, tempo. O problema de hoxe, cal é? Pois que, por unha falta de tempo, o que facemos é meter ao forno este solombo de porco, pero cando ainda non está desconxelado de todo. Isto é un erro de bulto. Pero, bueno, unha vez que está feito o erro, que problema temos? Que está por fora completamente churruscado, é dicir, non podemos ter máis tempo porque se nos acabará queimando, pero por dentro ainda está completamente cru. Ben, primeiro digo vos como teríades que facer. A desconxelación sempre canto máis dure, o sea, canto menos desfase térmico haxa, moito mellor. É dicir, do conxelador a neveira, se tarda 2 días, mellor que un. Pero ben, o erro está feito. Entón, que facemos? Convertelo nun solombo en masa de follado. Por qué? Porque necesitamos darlle máis cocción por dentro, pero que non siga collendo cor por fora. Entón, sería tan sinxelo como introducilo dentro dunha masa de follado. Para aportarlle un pouquiño máis de xugosidade, eu teño aquí un par de pementos bicudos que lle colocarei pola parte de dentro, péchase, pois a modo de empanadilla ou como un roliño que temos feito algún tamén no programa, pintamos con ovo, que xa sabedes que a masa de follado con ese punto de ovo que dá este douradiño tan bonito, e eu, pois, adoito lle poñer unhas sementes, neste caso, pois temos sementes de sésamo, metemos ao forno 20 minutos, sabedes que a masa de follado ten que estar 20 minutos polo menos no forno a entre 180 e 200 grados, deste xeito o solombo acaba de estar completamente cociñado pola parte de dentro, pero non sigue collendo cor e non se sigue estragando pola parte de fora. Así que xa vedes, unha maneira de converter un solombo prácticamente desahuciado en este punto a unha riquísima recheo, un solombo recheo en masa de follado. Que crees que facemos cando acidelamos? Engadimos zume de limón ou vinagre e auga de cocción. Engadimos zume de limón ou vinagre e auga de cocción. Engadimos zume de limón ou vinagre e auga de cocción. En cociña, cando acidelamos, o que facemos é engadir un ácido á auga de cocción. Xeralmente adoita ser ou limón ou vinagre. Eu vos dicía antes que, inda que non coñeceramos o palabro, pois posiblemente si a acción. Pois, por exemplo, seguro que na casa tedes visto engadir unhas gotiñas de vinagre a unha auga onde vamos a cocer uns ovos escalfados para que queden ben redondiños e non se desfagan. Eso é acidelar, por exemplo. Tamén, cando botamos unhas gotiñas de zume de limón en auga para cocer unhas verduras e que non perdan demasiado a cor, é acidelar. O sea que, quedaivos coa idea. É simplemente engadir un ácido na auga de cocción, de acordo? Pois imos empratar as nosas ameixas con fabas de hoxe. Vaya pinta que teñen estas fabas de Lourenzá con este amigo que lle topamos hoxe, estas deliciosas ameixas. Vedes que a salsiña xa colleu algo de cor, e o que fixen simplemente ao final, como se que me quedaba un pouco curto de líquido, pois aproveitei un pouquiño da auga da cocción das ameixas para desliar en el pois un pouco do pimentón doce e picante. Deste xeito, pois dalle ese aporte de sabor e de cor final, de acordo? Ben, pois deixámolo aí, de cantidade máis que suficiente. Vamos a botar un pouquiño de preve, aí, perfecto. E agora o que facemos é colocarlle pois un pouquiño destes hortalizas que imos a misturar e imos a preparar a modo de buquet no centro das nosas fabas con ameixas deste xeito, de acordo? Poñemos unha erviña fresca, neste caso decantámonos por un pouquiño de ceboliño, un par de cilindriños destos que utilizamos a cotío, deixamos por aquí e listo. Aí tedes o noso prato de hoxe, sinxelo e moi moi saboroso. Aí tedes as fabas de Lourenzá con ameixas e verduriñas rebozadas. Pois aí que tedes, amigos da Mariña Central, un prato no que tentamos hermanar, digamos, a costa coa montaña, e que tedes as fabas de Lourenzá coas ameixas. Eu coido que a todos vos vai gustar, e vos desde a casa convido vos por unha parte a probar a facer esta receita, este prato que é sinxelísimo, e por outra a visitar a esta preciosa comarca. Vémonos no próximo programa de Ata Cociña, amigos.